tarde, benvidos a Xogo Bonito en Radio Burela, 107.7 de FM, Tempo de Deporte en Radio Burela. Imos repasar todo aquilo que afecte aos equipos do Concello de Burela na próxima xornada. Saúdo a Ramón González con Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil gravando o programa para que o poidades non só escoitar, senón tamén ver la canle de YouTube. Bueno, imos empezar con Fútbol Sala, o programa de hoxe. Imos empezar falando da primeira división feminina. Hai parón, o equipo feminino do Pescador Rubén Burela volverá a competición o 16 de decembro. Recordar pois que na última xornada pois o equipo que adestran Julio Delgado e Lucas impúxose con claridade a un dos favoritos da primeira división femenina, como é o Jimbe Roldán. O resultado foi de 4-0. Despois desta vitoria, o equipo femenino do Burela Pescador Rubén é segundo na clasificación con 28 puntos por 30 que ten o líder Atlético. A volta, o regreso ás pistas do Pescador Rubén será na cancha do Leganés Más Deporte, que ocupa a 10ª praza da primeira división. E o equipo laranxa pois encadeará dúas saídas, dúas visitas. Os seguintes dous partidos serán a domicilio. O primeiro, xa dicíamos, contra o Leganés, e o seguinte será no Pabillón dos Remedios contra o Ourense en Vialia. Facíamos reconto das 11 primeiras xornadas disputadas e do que ven coa xogadora do Pescador Rubén, Bea Mateos, que nos atendía hai un intre. Imos escoitar o que nos contaba Bea Mateos. Bea Mateos, benvida a Xogo Bonito, boas tardes. Moi buenas tardes. Bueno, sobrepasado o primeiro tercio da competición, chega o parón de Liga, momento de reflexión. Como valoras o traballo do equipo? Hombre, pues la verdad que hasta ahora muy positivo. Solo hemos tenido una derrota y un empate, así que creo que bastante bien el tramo que llevamos. Bueno, que o que máis te gustou hasta ahora do Burela Pescador Rubén e que aspectos ten que mellorar? Bueno, lo que más me gusta es que damos la cara hasta el pedido final. Siempre hemos conseguido puntos al final y eso se demuestra que el equipo no deja de luchar. Aspectos a mejorar, muchos todavía. En defensa, que tenemos que tener más cabeza, llevar los partidos más a nuestro terreno. Pero bueno, poco a poco iremos mejorando eso. Bueno, este tipo de paróns no calendario non se elixe, non se escollen, non chega en bon momento, non? Porque estabades nunha línea moi boa, con ese empate ante o Poio e con esa victoria contra o Jimbe Roldán. Pues sí, mira, veníamos hablando que el parón nos viene bien para recuperar a gente, para descansar. Lo que pasa es que viene en un momento malo porque estamos en una dinámica ascendente totalmente. Venimos pues eso de conseguir puntos ante equipos muy importantes. Como se soen afrontar estes paróns, estes descansos? Facedes un tipo de mini pretemporada ou como é? Pues mira, esta semana hemos hecho físico todos los días, con balón y sin balón, y ahora la semana que tenemos vacaciones nos mandan con trabajo. Así que en realidad no paramos. Bueno, a volta dous partidos fora da casa, dous partidos exixentes, non? Sí, Leganés viene haciendo una buena temporada. Es verdad que no es un equipo que nos tenga que dar problemas, pero está luchando muchísimo y ha conseguido puntos ante equipos complicados. Y el Ourense, ¿qué te voy a decir de Ourense? A mí me parece uno de los mejores equipos de la competición. Bueno, así que a ver qué pasa. A nivel personal, ¿qué tal se encuentra Bea Mateos? Bueno, voy, poco a poco. Mi rodilla no me permite estar todo lo mejor que quiero estar, pero bueno, poco a poco voy estando. Bueno, a cuarta temporada no club, se non me equivoco, Bea. Quinta temporada no club, perdón. Responsabilidade xa de capitana. Bueno, como asumes esa responsabilidade? Bueno, la verdad que yo estoy muy contenta de estar aquí
Me lo tomo como el resto de las jugadoras. Creo que soy una más. Intento ayudar a mis compañeras y intentar luchar mucho por esta camiseta. Bueno, es unha xogadora que mira moito polo colectivo. Neste caso, vouche falar dun aspecto individual, que levas 6 goles na presente temporada, Sí. Se non me equivoco. Xa son 2 máis que na temporada pasada e un máis que na temporada 2015-2016. Sí, es que como ves ese dato? La verdad que Anecdótico o... no soy mucho de goles, la verdad. Soy más de pasar o no solo mirar esas cosas. Es verdad que este año creo que todos estamos aportando mucho más de cara a gol, ¿sabes? Uh-huh. Todas tenemos bastantes goles y creo que eso es importante, no depender de una jugadora. Y si puedo ayudar con goles, pues mejor todavía, que siempre es una alegría para una. Bueno, unha xogadora que formou parte daquele equipo na temporada 2015-2016 do 2016, perdón, do doblete Liga Supercopa. É moi axiña todavía, pero ves o equipo con mimbres parecidos para conseguir algo grande este ano? Bueno, aquella vez el equipo era muy competitivo, muchísimo, estaba trabajado, todas sabíamos el rol que teníamos. Este año hay muchas caras nuevas, creo que todavía hay que acoplar y no se puede comparar este equipo con este. No, yo no lo comparo, vamos. Uh-huh. Bueno, Bea, pues moitas gracias por atendernos, a prepararse ben nese parón ligueiro para volver con forza fronte ao Leganés. Vale, muchas gracias. Eran as palabras de Bea Mateos. Salientar tamén respecto do equipo feminino do Pescado Burela, Pescado Rubén Burela, perdón, que Judith Pedreira pois adestrou coa selección galega sub-21. Tamén outros representantes da canteira laranxa estiveron co combinado Irmandiño. No caso da selección sub-19 foron Nito e Pitero, e no caso da sub-16 estiveron Miguel, Gustavo e máis Nícolas. Imos agora coa segunda división B, despois falaremos do equipo masculino do Pescado Rubén Burela. Imos falar do Onde Sempre Xove, o Onde Sempre Xove que vai visitar esta fin de semana ao Santiago de Sama. Será o sábado ás 7:15. Os discípulos de Javier Pardeiro, despois de derrotar o Pizarras Tres Cuñados cun tanto de Aitor, 1-0, pois desprázanse a Sama de Langreo para medirse a un rival ao que preceden na clasificación da segunda B. O filial do Pescado Rubén é 10º, ten 13 puntos, mentras que o cadro asturiano é un 10º con 10 tantos. Tamén hai un momentiño falábamos con Javier Pardeiro sobre a xornada pasada, sobre ese triunfo ante o Tres Cuñados, e tamén pois do próximo reto do Onde Sempre Xove en Sama de Langreo. E isto é o que nos contaba Javier Pardeiro. Javier Pardeiro, benvido a Xogo Bonito. Hola, moi boas tardes. Bueno, terceiro triunfo consecutivo na casa, que imagino que dá confianza. Ademais, dicías ante rivais de entidade, Zamora, Cuéllar, Tres Cuñados. Imagino que é un pouco o espello onde mirarse para o equipo, non? Sí, a verdade é que 3 partidos seguidos na casa ganando entre tres rivais moi complicados, 2 deles que van loitar por ascender a División de Prata. Entón, encantados da vida, contentísimos, estamos nunha moi boa línea e sobre todo queremos seguir mantendo aí, non? Bueno, como foi un pouco o partido ante o Tres Cuñados? Contame. Bueno, o partido é fácil de definir, non? É dicir, nosotros salimos moi ben, moi concentrados ao partido. No primeiro minuto de partido fixamos o gol, tras unha defensa en zona alta, defendemos moi ben, roubamos balón e entón fixo 1-0, e a partir de aí, pois, aí así quedou o resultado. O que pasa que os dos equipos tuvemos moitísimas ocasións para ver, eu creo que Xove ganar o partido, pero que si eles tamén tuveron algunhas cosas para meter algún gol máis, no? Decir, creo que os tres porteros dos dos equipos estuveron a un nivel moi alto. Bueno, eso reflexa o porqué dese 1-0 solo, no? Porque o partido foi para un resultado moito máis amplo, no? Que foi o que máis te gustou do teu equipo? A concentración, sobre todo a concentración, a intensidade, eso que non teñamos
fai 2 meses, ahora sí que o temos, ahora traballamos como un equipo, e así o demostra, é dicir, ganar un partido 1-0 o xove na nosa casa ante un rival que iba a 2 puntos do primeiro clasificado, non é nada fácil, e eso demostra que bueno, que estamos na boa línea, que estamos traballando e que sobre todo en concentración e intensidade de traballo ahora mismo estamos a un nivel moi alto, non? Bueno, vindeiro partido, vindeiro reto, a próxima fin de semana visita o Santiago de Sama. Por que se caracteriza este rival? Un rival moi difícil, sobre todo porque ainda que está 3 puntos por debaixo de nós, foi o único equipo que lle ganou ao Guardo, o equipo que vai líder. Aparte de eso, na súa pista aí sufre todo o mundo, e o que gana os partidos, pois gana os de milagro. Entonces estuve vendo algúns vídeos, pista lenta, difícil, con un xogo complicado, donde moitas fases do partido atacan con 5-4, foi un partido moi feo en algunhas fases. Tamén a figura do 5-4 pues pareceme que, bueno, se que os 5-4 algunhas veces ralentizas e faz o partido feísimo, pero eso é o que hai. Entonces temos que adaptarnos a esas circunstancias e sabedores de que podemos ter moitas dificultades con ese xogo. Entonces prepararemos moi ben e intentaremos minimizar as súas virtudes, non? Onde pode estar a chave do encontro nesa adaptación ás circunstancias? Sobre todo a paciencia, a tranquilidade. Se temos paciencia e tranquilidade, seremos capaces de traer o partido adiante, non? É dicir, sabemos que teñen 2 xogadores do mellorciño da categoría individualmente, e temos que estar moi atento para, sobre todo, pues, non deixar situacións desas de idas e venidas, e sobre todo, pues, tampouco vai ser situacións de un para un claras, porque os 2 xogadores son moi verticais, non? Non sei se consideras anecdótica a estas alturas a clasificación. Bueno, enfrentades vos ao rival ao que precededes na clasificación, tedes a oportunidade de deixalo a 6 puntos, tamén hai moita igualdade na zona media, con 5 rivais prácticamente ou sen ou prácticamente nun punto de diferencia. Tomaste con importancia o partido en vista da clasificación ou non lle das importancia? Si, che digo a verdad, non estou vendo a clasificación a día de hoxe, é dicir, non me sirve, pode ser algo que atípico, pero non estou vendo a clasificación. Se me dicen ahora mismo en que clasificar, nin no sei, nin o quero saber, se non quero seguir traballando nesta moi boa línea, e se seguimos así, subiremos escalafós pouco a pouco. Alonxámonos xa bastante, pero non o suficiente da zona baixa, e teremos que seguir traballando pouco a pouco para poder conseguir 3 puntos máis, pero volvo a repetir, se seguimos nesta línea, estaría encantado. Bueno, Javier, pois moitas gracias por atendernos, moita sorte en ese partido de Sama de Langreo. Gracias a vos. Bueno, pois agora si imos falar do Pescado Rubén Burela masculino da segunda división, porque estábamos agardando por o noso invitado de hoxe, que é Kelson. Boa tarde, Kelson. Boa tarde. Bueno, pois tras a victoria do equipo de Juan Mante o Manzanares, na pista do Manzanares, 1-6, o Pescado Rubén Burela recibe ao pechacancelas da segunda división, o Tenerife Iberia Toscal. O partido será o sábado ás 6:30, 18:30 en Vista Alegre. O Tenerife Iberia suma só 2 puntos nas 11 xornadas disputadas. Con todo, pois o conxunto canario ven de puntuar ao empatar contra o Bisontes Castellón 3-3 no último minuto cun gol de Amores. O cadro bureles é sexto na tabla de segunda división, ten 21 puntos, só a 2 tantos do líder, o Valdepeñas. A división de prata está moi igualada, con 4 puntos de diferencia entre o primeiro e o sétimo clasificado. Por aportar máis datos, pois o equipo laranxa está en un local irregular, con 3 triunfos, 2 derrotas, mentres que o cadro visitante pois só sumou un punto a domicilio na pista do Elche. Bueno, Kelson, imos falar agora co noso invitado. Como chega o equipo ao partido? Como foi esta semana? Esta semana, uma semana de muito trabalho, acertar algumas cositas que acabamos falhando, mesmo com um resultado favorável à nossa equipe, mas foi uma semana de pouco ajustes, muito trabalho. Um adversário que não vem muito bem em competição, mas não quer dizer que vai ser uma partida tranquila. Temos que manter as coisas boas e continuar neste caminho que está muito bem.
falabas dese camiño que o equipo mellorou, non? Contra o Manzanares nesa victoria por 1-6, despois dunhos partidos que tiña algo de dúbidas quizá, ou bueno, eran 2 derrotas seguidas, e o equipo pois en Manzanares deu unha boa imaxe, non? Sí, viemos de 2 resultados não favoráveis, 2 partidas que não jogamos o nosso futebol sala, pero essa última partida recuperamos o nosso futebol e conseguimos sair com um placar muito bem. Bueno, cando un equipo se enfrenta ao último clasificado da táboa, como o vosso caso, o colista, o Tenerife Iberia Toscal, que só leva 2 puntos, imagino que é moi importante para o vindeiro sábado manter a concentración e a intensidade, non? Sim, não podemos achar que por ser uma equipe que está muito mal, que vamos ganhar tranquilo. Temos que estar muito concentrados, pero é um jogo que pode nos complicar se entrarmos tranquilos demais. Supoño que xa vistes algún vídeo do rival. Como xoga o Tenerife? Era uma equipe muito jovem, de muita correria, corre muito. Temos que tomar cuidado, muito contato. Era uma equipe, pelo que vimos em vídeo, que gosta de correr muito. Hai un xogador, un futbolista que está entre os mellores goleadores da Liga, leva 12 goles, a Joseba. É un xogador a seguir ou o equipo ten que prestar máis atención a outros detalles? Não conversamos sobre este jogador, pero sempre trabalhamos em cima da equipe. Não vamos em jogadores individuais. Cal pode ser un pouco a clave do partido? Que ten que facer ben o Burela Pescador ben para gañar? Primeiramente, concentração. Muita concentração. Marcar. Temos que, primeiramente, não sofrer para depois marcarmos. Bueno, a nivel personal, Kelson, a túa primeira temporada no club, no Burela Pescador Urbán, tamén a túa primeira temporada fora de Brasil, verdade? Sí, primeira temporada. Como foi un pouquinho a túa traxectoria en Brasil? Contanos en que equipo xogaste. Eu comecei jogando em São Bernardo, tive uma passagem por Barueri nas equipes juvenis, voltei a São Bernardo, fiquei uma temporada sem jogar, com alguns problemas familiares. Depois voltei a São Bernardo e logo em seguida tive minha trajetória em Rio Grande do Sul. Conheci Purão, que esteve muito tempo aqui em Burela, e jogamos 2 temporadas juntos. Fiz mais minha temporada fora de São Paulo do que dentro de São Paulo. Falabas de que coincidiches com Purão, imagino que falaches de Burela, do equipo com ele, não? Sim, falava muito bem. Disse-me Purão que seria um clube maravilhoso, uma cidade que gosta muito de futebol sala, sempre me falou coisas maravilhosas. Bueno, como está sendo essa primeira experiência fora do Brasil e em Europa para Kelson? Está sendo boa, né? Eu acostumado um pouco a ficar fora de casa, não tão longe, mas está sendo muito bem. É um país que é um pouco parecido com o Brasil, então facilitou um pouco na adaptação. Está sendo muito bem. Bueno, até agora, pois a túa temporada condicionada polas lesións, tuveche unha rotura de fibras que te tivo aí unhas semanas parado. Como está sendo esta primeira temporada? Está sendo bem. Estou trabalhando muito, o Roma conversa muito comigo, meus companheiros me ajudam bastante também. Estou me adaptando muito bem, pouco a pouco, mas me sinto muito bem, tranquilo. Sei que falta o gol, mas tranquilo, pouco a pouco, trabalhando. Que nem digo, converso muito com minha família. Em primeiro, meu clube, depois minha pessoa. Então, estou tranquilo e feliz. Que qualidades pode aportar Kelson ao Burela Pescador Urbán? Falabas dos goles, pero non só é o gol, seguramente, non? Que qualidades? Sou um jogador de muita força.
jogo de muito contato, segurar o balão em campo ofensivo, de profundidade. Creio que essas são as minhas características, um pouco de minhas qualidades. Diferencias entre o fútbol sala brasileiro e o fútbol sala espanhol, que similitudes, que diferencias há? Em Brasília se tem mais espaço para jogar, não é tanta força física. Aqui se nota que você tem que estar muito bem fisicamente, senão não joga. Em Brasil, não. O Brasil é mais tranquilo. Se tem mais espaço, se consegue jogar, mas se não estiver muito bem fisicamente. Hai máis presión sobre os xogadores, non? Sí, En defensa. sí. Bueno, encanta a afición. Estivache en varios equipos en Brasil. Son parecidas a de Vista Alegre, a torcida? A última equipe onde estava com o Porão, sim. Era um sítio que eram muito apaixonados. Uma cidade que vivia em função de futebol sala. Mas nas outras equipes não tinha esta paixão. Era mais por amor mesmo, quem gostasse. Mas a cidade não abraçava, não vinha junto com a equipe. Bueno, por último, cales son os ídolos de cal? Son os referentes no fútbol sala? A mí me gusta muito Betão, Schumacher, Neto, jogadores brasileiros assim que me encantam. Moi ben, Kelson, pois moitas gracias por estar con nós, moita sorte nese partido fronte ao Tenerife a traer os 3 puntos. Gracias. Bueno, pois vamos rematar co bloque de fútbol sala, repasando os horarios da base do Pescado Rubén Burela. Despois facemos un pequeno parón e falamos de fútbol e de baloncesto. Imos repasar os 2 partidos que se xogan en Burela esta fin de semana. Os 2 no pabellón de Vista Alegre. O sábado xogará o Xuvenil B contra o Vivian, un partido de Liga Galega, e o domingo será, o partido ás 12:15, e o domingo ás 7 xogará o equipo de División de Honor, o Xuvenil A, contra o Pecheches A, tamén en Vista Alegre, xa digo, domingo ás 7 da tarde. Imos facer un pequeno parón e falamos de fútbol e de baloncesto en Xogo Bonito. Radio Burela 107.7 FM. Escoitades a emisora do corazón da Mariña, Radio Burela 107.7. Estamos en Xogo Bonito, o noso programa de deportes, toda a actualidade deportiva de Burela e da súa contorna máis inmediata. O fútbol sala, o baloncesto, o atletismo, todo o que suceda por aquí, pola nosa zona, informaremos en Xogo Bonito, como vimos facendo, conducido e dirixido por Ramón González, con entrevistas, con previas, con impresións de partidos, con crónicas. Sabede que podedes contactar con nós en calquera momento durante o noso programa no número 982 57 51 71. 982 57 51 71. Agardamos as vosas chamadas, a vosa participación. Continuamos en Xogo Bonito, en rigoroso directo. Adiante, Ramón González. Imos falar agora de baloncesto, repasar os equipos bureleses que xogan aquí na casa. En segunda división cadete masculina, o Club Baloncesto Burela vai recibir ao Ría de Ribadeo o sábado ás 8:30 da tarde en Vista Alegre. Partido vibrante para os aficionados, para os xigueireiros que se chegan a velo, porque se enfrentan 2 invictos na categoría. En infantil femenino, na segunda categoría, o Club Baloncesto Burela 2005 recibe ao Viveiro, ao Calferlo Viveiro, o sábado ás 10 da mañá en Vista Alegre, outro partido derbi bonito de ver. Imos repasar ahora horarios en fútbol base. En Prebenxamín, o Porto de Burela B recibe o Racing Vilalbés B o domingo ás 12 no anexo da Marosa. En Alevíns xogarase o mismo partido, Porto de Burela B, Racing Vilalbés B o domingo ás 11 neste caso. En infantís, o equipo bureles recibe o Foz o sábado ás 11 na Marosa, e o xuvenil, o líder da categoría da Liga Provincial Xuvenil, recibe tamén o Foz, neste caso o sábado ás 4 da tarde na Marosa. O equipo da Sociedade Deportiva Burela de Segunda Autonómica xoga en Cospeito o domingo ás 4.
imos acabar o programa falando co responsable dos equipos que foi protagonistas da base burelesa a pasada fin de semana. Foi o Benxamín A do Porto de Burela que lle ganou ao Lugo A 1-0 e é líder da súa categoría. Falamos con Jesús Manuel Ares hai un momentiño e isto é o que nos contaba sobre ese partido con esa victoria moi meritoria para os Benxamíns bureleses. Jesús Manuel Ares, boas tardes, benvido a Radio Burela. Boas tardes. Bueno, noraboa por esa victoria contra o Lugo A 1-0. Contanos un pouco, como foi o partido? Pois un partido bastante complicado, bastante físico, porque tuvemos que aguantar moito tempo a un equipo moi superior a nosotros, pero aguantamos bastante ben hasta a segunda parte, coa suerte que marcamos ese gol de falta. Onde estivo esa chave do triunfo? Decías que o equipo rival moi superior, pois para igualar esa superioridade a priori do Lugo. No medio do campo. Aguantar o medio do campo todo o máximo posible, xogar con dianteiro nada máis, ser intensivos, presionar un pouco encima da marca e deixarlle xogar. Bueno, marcou o Mateo no minuto 16 da segunda parte. Como foi ese gol? Contame. Pois foi un gol, unha falta que fixeron a Dani, foi así un pouco intensivo encima do xogador, e fixeron a falta. Entonces un balón así rápido de pillería, collano rápido, se puxo no suelo e sacou a falta antes que se puxeran a defender, e marcou. Suerte, algo de pillería. Eso, suerte e inteligencia logo. Sí, hai que ser un pouco máis listo tamén. Imagino que bueno, mantendo a portería de cero, estaba vendo un poquinho os datos do Lugo sí. A, que levaba 28 goles en 4 partidos. Imagino que estivastes moi ben atrás tamén. Sí, tuvemos que estar aguantando un pouquinho, por eso puxemos 4 no medio campo para intentar axudar na defensa. Entonces costellos máis a eles. Estamos con outro sistema de 2-3-2, claro, con dous dianteros arriba ao Lugo, pois é bastante complicado. Un equipo que sabe xogar ben ao fútbol e salindo de atrás, pois hai que intentar non deixarlle xogar o balón. Entonces o mellor era pillar 4 no medio campo. Estades a dar un nivel moi alto, levades 5 victorias en 5 partidos. Por que se caracteriza este grupo que adestras? Xa levamos así 3 anos, xa en primeira gemeira xa fomos para a fase gallego. É un bon grupo, todos dan un sacrificio, pelean por todo, polo balón, por todo, gustilles competir, entonces non dan nada por perdido. E eso parece que non, pero notas no campo despois. Imagino que un pouquiño aparte dos resultados que son bons, tratándose de fútbol formativo, intentades facer fincapé nesas cousas, non? En valores como pues, que non se den por vencido, en compañerismo, etcétera, non? Sí, a formación é o principal de todo. Xa o que é o competitivo xa o sacan entre eles, e les gusta, además é un equipo que lle gusta competir entre todos, non hai un que non queira competir, e pois é eso, a formación é o primeiro que lle damos, e a parte de competir xa ven por si solo, entre eles, hasta nos entrenamientos se compiten entre eles, por eso que eso depois notas no campo. Un pouco que valores lles intentas inculcar como adestrador? O respeto, eso é o primeiro. O respeto, eso é o que ten que levar entre eles, sobre todo nas persoas ao contrario, o árbitro. Para mí é o principal, o respeto. Eso é o que ten que levar por diante. Depois, o resto, pues, xa virá por si solo, e non é máis. Además, vexo que é un equipo tamén repasando cifras de goleadores do vosso equipo, da Liga en xeral, os goles moi repartidos, non? Que é un equipo moi corado. Sí, porque a mí gusta traballar todos. Non me vale que xogue un e que teñamos que depender dese neno que teña moita calidad. Eu creo que traballen todos por equipo, que xoguen todos por equipo, e entón xa estes anos atrás tamén foi o mesmo. Non hai un que destaque por eso, porque traballan todos. Tanto van por unha banda, que se vai pola outra, polo medio, dalles igual. Todos partícipes todos. Entón, eso, parece que non, se estamos dependendo solo de un, pues, o día que nos falte, pues non podemos fazer nada. Entón, hai que fazer equipo, é grupo. E a miña maneira é esa.
quizá a estas edades é un poquinho pois apresurado falar de obxectivos, pero un pouco cal é o vosso soño, que queredes alcanzar ou que intentaredes alcanzar nesta tempada? Nada, seguir así, primeiro acabar a Liga, e pois a ver na seguinte fase o que pasa, porque son equipos bastante duros, cada vez é máis complicado. Xa en primeira camina xa ganamos a provincial, fomos a fase gallego tamén, xogamos co Compostela, equipos fortes, xa no torneo tamén xogamos co Deportivo, ganamos, eu tamén 4-1, por eso que non... Isto nunca se sabe. Nosotros vamos partido a partido, este fin de semana tocamos o Viveiro, e pois xa veremos. E ganando partido a partido e listo. Se pode, senón, pois sigue tirando igual. Bueno, falabas próximo partido Viveiro, sábado a 1:30, se non me equivoco, sí, non? Exactamente. Bueno, outro pequeno reto para o equipo, tamén un partido así de rivalidade, non tradicional, sí, dos que presta xusar. Todos os partidos son diferentes. A mí na primeira volta a mí ganaches, na segunda a mí se pode máis complicado e xa costa máis. Pois non é o mesmo cando empezas a temporada que vai a mitad da temporada. Xa vamos rodados os nenos, xa está máis partidos, entón xa costa moito máis todo. Melloran moito estas edades os equipos na segunda volta, non? Notas a progresión. Sí, notas bastante. Notas porque xa levan partidos encima e os entrenamientos e todo. Entón, cada vez é máis complicado. Bueno, Ares, pois moitas gracias por atendernos, moita sorte nese partido contra o Viveiro, nos próximos que teñan o Benxamín A do Porto de Burela. Vale, moitas gracias. Pois con fútbol rematamos e despedimos o programa hasta o luns. Aquí estaremos mesma hora, mesmo dial, ás 8 da tarde, 107.7 en Radio Burela, máis Xogo Bonito. Despídese Ramón González con Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos nas redes sociales, Manuel Gil grabando o programa para YouTube, e despedimos tamén o noso invitado de hoxe, Kelson. Moitas gracias. Pois moitas gracias a vos tamén por estar aí. O luns máis e mellor en Xogo Bonito. Radio Burela 107.7 FM.